Que tal, como están? Benvidos. Abrimos hoxe este espazo de novas en clave de sucesos. Onte pola tarde a policía topaba un cadáver no río Sar na zona de Conxo. Sospeitábase que puidera ser o corpo do mozo ferrolán desaparecido hai uns días e hoxe a través das redes sociais o seu irmán, o irmán de Brais Bogo, confirmaba que sí o era. Once días despois da desaparición de Brais Bogo, onte a tarde aparecía nun marxe do río Sar o corpo sen vida dun mozo que polas súas características podería tratarse do rapaz Ferrolán. O cadáver está dendentón no Instituto de Medicina Legal onde selle realizou a autopsia na que se confirmou que o corpo é o de Brais. O irmán do mozo confirmaba tamén nas redes sociais nun escrito no que agradecía o apoio amosado ao longo destes días de búsqueda. Segundo puido saber el correo gallego os primeiros resultados amosan que a causa causa da morte non foi violenta. Foron dous policías locais que participaban no dispositivo de búsqueda do rapaz os que atoparon o corpo boca abaixo e enganchado nuns matorrais na beira do río a altura do Colexio Santa Polonia no barrio de Conxo. Como lles vimos contando, Brais Bogo de 24 anos traballaba cunha beca do CSIC na Facultade de Biología e foi visto por última vez o Benres 18 ás 9 da noite. A familia alertou da súa falta cando non acudiu ao día seguinte a unha comida familiar Ferrol, a cidade estivo estes días empapelada con fotos do mozo e as redes sociais foron un fervedoiro de peticións de axuda para saber do seu paradeiro. En outra orde de cousas, o segundo encontro institucional entre o presidente da Xunta e o alcalde de Santiago saldouse co compromiso de asinar un convenio para a estación intermodal no mes que ven. Nesa reunión, Núñez Feijó tamén se comprometeu con Martiño Noriega a iniciar as expropiacións para a variante de Aradas. O cruce de declaracións entre Concello e Xunta pola Estación Intermodal rematou oxe cun compromiso para asinar o convenio a tres bandas xunto con Fomento no mes de abril. Esta foi unha das conclusións da segunda reunión institucional que mantiveron Alberto Núñez Feijó e Martiño Noriega. O encontro que tivo lugar no Parlamento e que se alongou unha hora serviu para que se puxeran sobre a mesa as estrategias de ambas as dúas administracións cara a cadar a mellor intermodal para Compostela. Bueno, dimosnos eh, o mes de de abril para intentar pechar o, o protocolo, certo que hai estrategias diferentes de de actuación e evidentes entre a propia Xunta e a Consellería e, e o Concello de de Santiago, non? Pero máis alá das estratexias eh, en beneficio dunha dunha infraestructura como a intermodal, entendemos que é importante en estes momentos surgir a, a fomento, a asignatura dese de protocolo que marca o horizonte da, da intermodal e polo menos darlos de prazo este mes, que é o mes eh, que entra de, de abril, para poder pechar esa, ese necesario protocolo, ese, ese, ese necesario compromiso de do que é fomento e a DIF, en este caso, con coa cidade. Non? O alcalde confirmou ademais que a xunta iniciará as expropiacións para a variante de Aradas antes do verán. Esta actuación leva orzamentada dende 2013, pero non se avanzou nada na súa execución. Martiño Noriega moxabase moderadamente satisfeito do encontro, no que segundo dixo, Núñez Feijó mostrouse moi hermético sobre o seu futuro. Eh, a verdade é que entrei xa con poucas esperanzas, porque creo que se si eu ten que comunicar a alguén, a mí non me comunicaría, no? Pero, pero ainda así, en ese sentido, foi absolutamente hermético. E iso que eu fun absolutamente sincero, dicindolle que, que non se preocuparan polo meu futuro, que o meu futuro estaba na capital do, do país e que por eso tamén lle viña a demandar unha colaboración institucional máis alada das dinámicas partidarias, pero non foi correspondida ao meu ataque de xenerosidade, con ataque de xenerosidade pola súa parte, respecto ao seu futuro. En canto á política aeroportuaria Martiño Noriega mosous esperanzado de que haxe avances na coordinación entre as tres terminais, a Xunta e a ENA. Neste senso o alcalde explicou que se van a abrir novas canles de diálogo nas vindeiras semanas. En o 2015 non se produciu ningunha vítima mortal en accidente de tráfico en Santiago, no que ten que ver co ámbito que compete á policía local. Repítese así o balance positivo do 2014, dende a policía consideran que hai unha maior concienciación entre a sociedade á hora de circular. A Policía Local de Santiago presentou o xo balance do 2015, no que destaca a ausencia de vítimas mortais en accidentes de tráfico nos viais nos que este corpo de seguridade ten competencias. O ano pasado atenderonse 601 sinistros, 30 máis que no 2014. Na maioría xo houbo que lamentar danos materiais, ainda que en 179 houbo feridos, 27 de gravidade e 190 leves. Dende a policía destacan que cada vez os condutores están máis concienciados sobre sobre a circulación e sobre iso seguen a traballar a través dos plans de educación viaria nos colexios. Por parte do Departamento de Educación Viaria, eh, Empezamos cun contido teórico na primeira parte do, do curso, destinado a primaria, a educación especial e eh, a determinados colectivos vulnerables. En este momento, despois das vacacións de Semana Santa, estamos pondo en marcha a parte práctica, donde queremos que, que os máis pequenos vexan reflexo do contido teórico na, na, súa contorna, na súa contorna diaria, porque nos parece que así estes cambios de actitudes poden ser un pouco máis efectivos. A policía local realizou o ano pasado en Santiago 5.323 controis de alcoholemia, dos que 116 deron un resultado positivo, o 2,17%. As estatísticas con respecto aos delitos contra a seguridade viaria están a baixar cada vez máis dende o 2012 no ano de 2007 cando estas conductas se incluen no Código Penal. Entón, os primeiros anos, ata o ano de 2012, pois claro que a estadística sube, porque antiguamente non estaban considerados delitos. Démonos conta que nun primer momento a cidadanía tamén estaba totalmente desinformada. Cando os detiñamos nun control preventivo e sometíamos a prova e daba máis de 0,60 que o ilícito penal, no que a alcoholemia se refire, A ciudadanía non se daba por delincuente Unha persoa que comete un delito é un delincuente Cando lle decías, que, decías que o teñamos que deter Pois esa información estaba carente Pouca a pouco a concienciación ciudadana Como vos íbamos dicindo Pois tamén sumou o, o seu esforzo Segundo o estudo da policía, a idade máis problemática en canto a infraccións está entre os 26 e os 40 anos. Na área de Santiago, o punto máis conflictivo resultou ser a Avenida de Lugo. E non deixamos de falar do tráfico, porque o Grupo Socialista volveuse mostrar moi crítico co Goberno polo funcionamento das cámaras fotorroxos que están instaladas nalgúns semáforos da cidade. Paco Reyes considera que existen certas irregularidades, mentres que o Concelleiro da Área se duro, pidelle ao voceiro do PSOE que se máis responsable nas súas declaracións. A polémica polas multas derivadas das cámaras fotorroxos instaladas na algúns puntos da cidade xa ven de tempo atrás e que a legalidade deste dispositivo que controla os coches que saltan un semáforo en vermello está en entredito. O voceiro socialista mosou o ante a prensa a sanción a un particular na que non figuran as fotografías tomadas pola cámara ningún informe meteorolóxico. Ademais, Paco Reyes considera que o goberno ten que revisar todas as multas xeradas polo fotorroxo mal sinalizado na avenida Romero Donallo cuxo cartel de aviso foi correxido despois da denuncia do PSOE. O concellero de Movilidade cree que Reyes está a ser moi irresponsable con este tema. As cousas hai que facelas ven? Insistimos unha vez máis, o tema do fotorroso, a importancia que tene precisamente previr e evitar os accidentes, iso máis importante, non a voracidade recaudadora que vamos a compostela aberta, e, polo tanto, en calquera caso, cando tipos a sanción, a sanción ten que ser regular, ten que cumprir ca normativa, o primeiro que ten que facer a administración é cumprir ca normativa e, polo tanto, o que hai que facer é presentar as sancións conxuntamente ca as fotografías e co informe metrolóxico que é o que marca a normativa. Porque vimos de recibir a primeira sentencia sobre unha denuncia do fotorroxo con Postelán na que dá razón o Concello e deixa sin posibilidad de recurso. E que isto non é un imposto, é unha sanción por un incumplemento de moita gravedade, como é saltarse un semáforo e poner en risco as vidas das persoas. Así que eu pregaría ao Grupo Municipal do PSOE que fora algo máis responsable nas súas declaracións. Non foi este único asunto sobre o que fixeron fincapé nesta xornada os socialistas e que dende o PSOE tamén consideran que a deixadez no Departamento de Deportes fixo que se perdera a oportunidade de contar con 50.000 euros por parte da Deputación. Uns cartos que virían moi ben, din os socialistas, para arranxar certas instalacións deportivas. Con estas imaxes mostraba o concelleiro do PSOE, Gonzalo Muiños, o deterioro que sofren algunhas instalacións deportivas da cidade, como son os vestiarios do campo de fútbol de Conxo, Tamén destacou o Edil a falta de persoal no pabillón de Santa Isabel, que fai que o recinto non teña actividade na fin de semana. Con este panorama, os socialistas non entenden como o Departamento de Deportes non pediu as subvencións que ofrece a Deputación, que poderían chegar aos 50.000 euros, cantidade coa que se poderían arranxar moitos destes problemas. Así, Gonzalo Muiños criticou a deixadez da Concellería de Deportes. Sabemos tamén de outros departamentos do, do Concello de Santiago como pode ser eh, promoción económica, servizos sociais que sí que solicitaron este tipo de, de axudas e sí que lle foron, lle van a ser de, concedidas, eh, pois pues, o que está o que comentaba antes, o que está a demostrar un pouco é a deixadez, porque ademais é un departamento que ata agora funcionou de mil maravillas, e eh? pola miña anterior actividade coñezo a todos e cada un do, das persoas que ali, que ali traballan, e son a xente ca maior disponibilidade, ca xente ca, ca maior ganas de traballar eh, que, que poda haber. Entón, é pois, unha maga pois, que está a acontecer pois, isto pois, no, no deporte de, da nosa cidade. Non? Ademais, o PSOE tamén lamenta que o goberno de Compostela Aberta non continue coa gala do deporte de Santiago, que se celebrou os dous anos anteriores e que foi moi valorada, apuntan os socialistas, polos clubs. Mais cousas o vindeiro 10 de abril remata a concesión de Urbaser que se ocupa da recollida do lixo no Concello e o BNG quere aproveitar para levar o pleno varias propostas encaminhadas a mellorar este servizo e que o bloque detectou varias deficiencias como a complicada accesibilidade de algúns contedores que fan difícil depositar o lixo. Por exemplo, en algúns non funciona a palanca para abrir a tapa cupé. O BNG tamén considera lamentable que os contedores soterrados non estean a funcionar ben nalgúnas zonas do Concello, polo que o lixo se acumula o seu carón. Ademais, os nacionalistas consideran que o goberno debería ter un control máis estrito sobre as empresas cando se externaliza un servizo, neste caso o da limpeza que está en mans de Urbaser. Nos o que detectamos é que por parte do Concello pois pues, hai unha certa deixadez de, de funcións en todo o que ten que ver ca función de, de inspeccionar e controlar que se cumplan eh, os contratos como, como venen especificados nos propios pregos e atendendo pois, pues, as diferentes melloras que as empresas presentan cando, cando gañan este, este tipo de, de licitacións. Achegámonos agora a sede da Asociación Hostelería Compostela, onde esta mañá asinaron un convenio de colaboración co Centro Xoan 23 para desenvolver un curso de integración social para persoas en risco de exclusión da nosa cidade. Integrar as persoas en risco de exclusión social e lograr facerlles un oco no mercado laboral é o obxectivo do convenio de colaboración que hoxe asinaron a Asociación Hostelería Compostela e o Centro Xoan 23. O colectivo hostaleiro cedeu as súas instalacións na Rúa Salvadas para que se leve a cabo o curso organizado por este centro, xa que agora mesmo está a albergar o servizo da cociña económica cuya sede está en obras. Tratase dun curso sobre operacións básicas na cociña, en el participarán entre 12 e 15 persoas en risco de exclusión social. Grazas a súa realización, obterán coñecementos básicos de hostalaría para así poder incorporarse ao mercado laboral. O Centro Juan 23 é unha das entidades sociales que máis trabajan na nosa ciudad para a inclusión das persoas con riesgos de, de, exclusión social. ¿no? Entón, chegamos a un acordo con ellos e les hemos deixado as cocinas durante unha temporada, onde ellos van a realizar unos cursos de cocina, concretamente 300 horas, Donde van a formar a los alumnos o a las alumnas en, con vistas a conseguir un, un puesto laboral. ¿no? Entonces van a hacer aquí unos cursos y luego prácticas en diversas empresas de la ciudad que participan, como otros años, en esta labor. O curso comezará o vindeiro 4 de abril e terá unha duración de 300 horas, das que 150 se destinarán a prácticas non laborais en empresas da cidade. Entre las contas é xa cos Oteis NH, Esperia ou Oca e con varios restaurantes de Santiago como Casa Manolo. E hoxe tivemos unha visita especial aquí en Correo TV, tratase das alumnas do Centro Público Integrado Pecalama de Tordoia que están a participar nun concurso a nivel europeo. Tratase de Euroescola. Vexamos o que nos contaron. Cando estas alumnas de cuarto da ESO descubriron o proxecto Euroescola, non duvidaron en participar, motivadas tanto pola originalidade da iniciativa como polo premio para o gañador, visitar Estrasburgo. Este concurso promovido dende o Parlamento Europeo vai xa pola súa edición número 23 e desta vez está dedicado aos 30 anos que España cumpre na Unión Europea. O objetivo é que os mozos reflexionen acerca das transformacións que viviu España durante o último trienio e sobre isto están a traballar os alumnos do Centro Público Integrado Pecalama de Tordoia que os se falaron para Correo TV e que levan dende Xaneiro construindo un blog para o concurso nos decidimos pois, participar, formamos un grupo de 10 persoas, e así empezou todo, e cada día fazemos un pouco. Era un proxecto diferente, nunca participamos nun proxecto así, e o premio é bastante, gustenos moito. Pues enviamos cartas aos distintos sitios de, da Unión Europea, e contestaronos das embajadas, e tamén estamos puñendo os fondos, e decorando un pouco os pasillos, eso con cousas da Unión Europea. Eh, pois pedimos a distintas persoas de fora, de da Unión Europea, va, que nos enviaran vídeos felicitándonos polos 30 anos de España. E faltan nos poucos proxectos por terminar, eh, sí, eu creo que vai bastante ben, que temos posibilidades. As estudantes tamén tiveron a oportunidade de entrevistar a altos cargos como a directora da Xencia Xeral de Turismo, Nava Castro, o conselleiro de Industria, Ramón Conde, ou a eurodiputada Lidia Senra. Este proxecto salientaba o profesor encargado de dirixir o equipo é a mellor forma de que os alumnos se acheguen á Unión Europea dun xeito pouco tradicional e moito máis divertido considera moi interesante porque realmente a Unión Europea eh, está marcando moito máis a nosa vida que do que pensamos, entón era para que eles poderan hacer caso un poquinho máis a realidade da Unión Europea e ao mesmo tempo porque nos parecía interesante a maneira de traballar non, non que vaya eu ou despois outro, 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 contarlle un conto que xe interesa lo justito e esta é unha forma donde eles traballan moito máis autonomamente, non? hai unha serie de, de, de metas que conseguir e teñen que ir buscando esa vida, o sea, están aprendendo eles por, si sí mesmo. O equipo está formado en total por 10 alumnos que levan traballando arreo dende Xaneiro para ter todo listo para o vindeiro 6 de abril. Agora só so queda desecharles moita sorte e que teñan unha boa viaxe a Estrasburgo. E un ano máis a estatua de Vallín ubicada na Alameda Compostela, volveu lucir unha bufanda vermella que simboliza o regreso do escritor a Santiago e a Galicia, a súa terra de orixe. Trátase dun acto que veñen realizando dende a Fundación Granel dende o 2007. De A chuvia e o mal tempo non foron un impedimento para que un ano máis a estatua de Vallinclán, ubicada na Alameda Compostela, lucise a xa tradicional bufanda vermella foron representantes da Fundación Eugenio Granel e do Museo Vallinclán da Pobra do Caramiñal os encargados de dirixir este acto que quere conmemorar o regreso do escritor a Santiago e a Galicia. Ademais, tamén establece unha conexión ca colocación da bufanda branca na estatua de Vallinclán o Día do Teatro, no Paseo de Recoletos en Madrid. O retorno de Valle a Compostela eh... E ademais coincide co día, co día do teatro, non, non é oxe o día do teatro foi o domingo, pero sempre é necesario reivindicar eh, a palabra dos dramaturgos a, eh, e o retorno, non? E, onde ubicar outra vez a palabra de, de Valle na nosa cidade anualmente, non? A Concellera de Cultura Branca Novoneira tamén quiso resaltar a presenza que Valle Inclán terá na Feira Internacional do Libro de Vos Aires, na que participará a nosa cidade con coloquios, obradoiros ou conferencias que porán en valor a nosa literatura e os nosos autores. Os autores eh, e os arquitectos eh, son sempre unha referencia non en, en Compostela. Valle Inclán representa a liberdade do pensamento, representa O pensamento poético tamén no teatro, como celebramos este día, eh é un un mapa moi diverso que nos queremos eh trasladar e presentar, pois, nun marco fantástico como é a a feira do libro de Bos Aires que que tamén eh tamén, bueno, dentro dunha delegación moi diversa, é un é un proxecto eh en colaboración ca ca Consellería, non, de de cultura nos apostamos por este, por este mapa literario da cidade. No acto de colocación da bufanda vermella a Vallinclán tampouco faltaron os poemas, iso sí, desta vez pasados por auga. Mientras las parcas mi mortaja, una cruz de ceniza hago en la frente. El tiempo es la carcoma que trabaja por Satanás y Dios es el presente. Todo es eternidad. E con isto xa imos ver algunhas suxestións para o seu tempo de lecer que lles recollemos na nosa xenda cultural. Música botamos tamén un ollo a como tenemos o tempo nos vindeiros días, información que recollemos de Meteo Galicia. Mañá xoves o aire frío aínda persistirá sobre Galicia, polo que teremos un día protagonizado por chubascos. As temperaturas mínimas sufrirán un moderado descenso e formaránse xeadas no interior. As máximas, en cambio, non terán cambios significativos. O vento soprará moderado do noroeste. O venres desaparecerán as chuvias e deixarán unha xornada de tempo seco e soleado. As temperaturas mínimas descenderán, polo que teremos cheadas e frío durante as primeiras horas, pero as máximas van subir e deixarán unha sensación térmica agradable pola tarde. O sábado irase achegando unha borrasca polo noroeste, co que espertaremos con nubes e claros e logo virán as precipitacións. As temperaturas mínimas ascenderán, mentres que as máximas non experimentarán cambios. O vento soprará moderado do sur. Mañá xoves en Compostela menceremos con chubascos que irán remitindo ao longo da tarde. As temperaturas baixarán e o vento soprará moderado do norte. O venres cambiará o tempo e teremos unha xornada de nubes e claros. As temperaturas mínimas manteránse e as máximas subirán ata os 12. O sábado teremos ceos anubados durante as primeiras horas, que darán paso logo a chubascos pola tarde. As temperaturas mínimas ascenderán e as máximas van baixar. O vento será moderado do sur. Ata aquí o repaso informativo desta xornada. A continuación seguimos no pregunto oiro. Neste caso imos falar de deportes cun xogador da SD Compostela, un equipo que loita por permanecer na segunda división B. Falamos agora, como dicimos, no pregunto Iro. Graciñas por atendernos.